esto. Pero vos ides que ter que aprender sí ou sí. Porque este é o xogo tradicional de hoxe. A carreira de zancos por relevos. Como ves? Matamos nosotros primeiro. Por relevos. Claro, primeiro un. Estará outro ali esperando. Oh. Vos daredes o relevo que chega a liña principal, gañará os dous galeguins. Ou non? Ademais... Ai, a ti da xerrisa, pois a mí mirar pa ti despois. Xa verás. Pero atendede, Pili, Guille, Sergio, Vicky, que engañe esta prova, gañará dous galeguins. Oh. E claro, como están as cousas? Vos estades a cinco. E vos estades a tres. Entón, se gañades vos, empatades. E habería que desempatar. E como se desempata neste concurso, neste programa? Coa túa xómetro. Ben, daquela estás preparado, Sergio Vicky, con forza, con enerxía. Aquí, estades listos? Bueno, sí. Ver, estás preparada, Marta? Eu creo que sí, toma os zancos, pues veña. Veña. Comeza o xogo tradicional. Ben, Guille, fíxate. Hai que gañar fíxate. Os galeguins por goleada. Mira pa aí. Guille! Xa está escoitando o teu público, bueno. Entrégate, Vicky. É o vosso público, é o teu público. Como estás? Quietos. Agora, que precisan concentración, eh? Sí? Concentración. Estás preparada, Vicky? No. Ali, Sergio. Ven, descruza os brazos. Descruza os brazos. Así. Pili, ven, non. Pili descalzouse todo. Home. Ven, pois desde aquí, dende o pazo de Fefiñáns, vai comezar o xogo tradicional. Preparados? No. Listos? Prepárate. Como que non? Como que non? Ponte posición. Ponte posición. Preparados? Listos? Listos? Xa! Xa! Adiante! Despacio. Vicky. Ai, Dios. Van caer. Amado. Vamos, Vicky. ¡Vamos, Vicky! Sergio. Sergio, con calma, despacio, vale. Despacillo, tranquilos, tranquilos. Pide para aquí. ¡Ay, Sergio, que me engañaba! Pero Sergio va por ahí. Ven ahí. Nada, no te queda nada. ¡Ganadores, Sergio! ¡Eh, Vicky, ganadores do xogo tradicional! Muy bien, pero vamos. Sergio. Hay un empate, están a 5-5. ¡Hay un empate! ¡Empate! ¿Qué pasa si hay empate, Marta? Pues, atentos, xente de Cambados, por favor, atentos. ¿Sabedes o que pasa? No máis galego cando hai un empate. Non sabedes. Pois que hai que desempatar. E sabedes como? Como se chama a prova? Como se chama a prova? Clausómetro. Ni idea. Non. O aturuxómetro. Ben, pois imos explicar as normas desta última prova, o aturuxómetro. Vai facer aquí unha mostra o meu compañeiro David Nolla. Veña, dalle aí. O aturuxo máis longo será o que gañe os últimos galeguins. Preparada, Vicky, colle aire e comeza xa. E aturuxo comeza en 3, 2, 1, xa. Os resultados son os seguintes. Por este lado, Pili aturuxou nada máis e nada menos que 15 segundos. E por este lado, Vicky aturuxou 10 segundos. Gañadores, Guille e Pili. Sabes o que tens que facer para concursar en máis galego?
escribir a maisgalego@crtvga.es. E vos na casa tamén podedes participar. Mandades vosos datos. E nos despedímonos hoxe dende aquí, sí, no? Despedímonos dende Cambados. Así que con un aplauso vos, que é moi bonito. Vémonos mañán no Máis Galego. E ti, queres ser o Máis Galego? Pasamos moi ben. Oh, moi ben, un rato moi divertido, sodes encantadores, os traballadores encantadores, fixernos pasar unha tarde increíble. Invito a todos a que participeres no programa Máis Galego, ides a pasalo moi ben e facer o pasar ben a xente da casa. Moi divertido, bastante divertido. Así unha boa tarde con vos, sí. Sí, casi me mato nos zancos, pero me lo pasé en grande, en grande. Home, primero das favas, cando se recollen os favóns? Vamos, no se me esquece en la vida, ya. Fue la de los zancos, entre que subía y bajaba. Pero me divertí mucho. A dos zancos, lo que pasa que era más difícil. Para mí que fue la peor, ¿eh? La peor, porque no nos saleo, pero divertida, sí, divertida. Los juegos tradicionales son muy divertidos. Yo le mando un saludo a todo mi equipo del refugio de animales Cambados, a mi familia sobre todo, y a toda la gente de Cambados que me conoce. A mi familia de Sevilla, a mi hermano de Sevilla e a mi familia de la isla. A familia que teño en Baleares, en Extremadura, e a xente do Cónclave, que non falte. E a toda a mi familia que me verán na tele cando salgo o programa. Un saúdo para Máis Galego!